Partido Popular de Galicia pediríamoslle ao señor Pachi Vázquez que de paso que vai a recorrer os concellos de Galicia tamén lle explique a todos os cidadáns o motivo desas subidas de impostos que vai a seguir apretando nas súas economías xa con dificultades. Porque nos entendemos que hai dúas formas de facer política do Partido Socialista que en momentos de dificultad o único que se lle ocurre é subir impostos precisamente para pôr en máis dificultades as familias e as políticas do Partido Popular que apostan por as políticas sociales. Políticas sociales como pode ser precisamente que aquelas familias que teñen menos recursos non teñen que pagar os seus libros e que efectivamente que ten un nivel adquisitivo alto pois poida mercarse os seus propios libros. Esa é a diferencia entre axudar a xente con este tipo de medidas en momentos de dificultad e aqueles que o único que se lle ocurre é incrementar o déficit público e sobrecargar con máis impostos aos cidadanos que xa o están pasando realmente mal.